parecía que non remataron xuntos, pero realmente están as portas todas pechadas. Eu creo que as portas nunca se pechan de todo, non? Non, o amor nunca se pechan. Bueno, gustounos a resposta, porque foi así, rematou o Faro o último capítulo que xa puidemos ver e non están xuntos, todos esperando a ver que pasaba entre Ricardo e Lucía e non están xuntos. Pero fomos vendo como se resolvían as outras tramas, unhas como esperábamos, outras completamente diferente o que podíamos esperar nestes días. E por iso temos moitas preguntas, estamos aínda remoendo todo o que vimos nese último capítulo e queremos falar con eles. Están con nós os actores, as actrices da serie, boa parte deles, os que están aquí, os que van ir entrando, porque temos sorpresas polo medio para esta tarde. E tamén está unha das creadoras, é Xulia Campo, que vai ser a persoa encargada de, a través dela, poder chegar ata vostedes. Sí, porque si este último capítulo foi emocionante nas súas casas, nas redes sociais foi o máis comentado. Ás 4:30, o hashtag que se creou no Twitter para esta serie, o Faro Final, foi trending topic, que significa que en España era a quinta cousa da que máis se falaba. Vamos a seguir durante todo o programa comentando o que vos nos ides achegando, porque o que queremos é escoitar os actores e que teñas a oportunidade de falar con eles. Podes facelo a través de Twitter, con ese hashtag que xa vedes aí, o Faro Final, tamén no Facebook, que hai unha páxina web que é a serie O Faro, e tamén a través do teléfono. Tamén daremos a posibilidad, verdad, María, de falarte a xente directamente cos actores. Podelo facer a través dos teléfonos 981-540522 ou 981-540980. Leeremos, escoitaremos vos, intentaremos pues achegar todas estas emocións. Emocións que estuvemos lendo no Twitter, e vou a ler xa o primeiro. Hay algo muy bueno. Porque... quero destacar o de Eva Santos, que nos fixo moita gracia, que dices, se non acaban feliz xuntos nesta novela, desisto eu no meu intento na vida real. A verdade que ao final este entre Lucía pois quedou así un pouco decepcionando a xente, e todos esperan que nunha segunda temporada acaben xuntos. Tamén decirvos que en 5 días este Twitter foi visitado e houve comentarios por máis de 100.000 persoas, 107.000 persoas fixeron comentarios sobre O Faro. Seguiremos ao longo de toda a tarde escoitándovos. Pois eso, temos moito tempo por diante. O caso é que O Faro foi importante por moitos motivos, por toda esa xente que seguiu a serie, todos esos que estábamos pendente dos Peña e dos Muñoz. Pero primeiro que sabemos, o que queremos saber, é falar con vos, a ver que vos pareceu así nun turno rápido o final. Erea, libracheste do cárcere, a ti, bueno, eso foi che ben, pero Ricardo non, Ricardo menos dixo. Menos no amor, pero creo que Erea ao final acaba bastante ben, reconcíliase con seu pai, líbrase do cárcere, penso que non se pode queixar, eh? Bueno, falaremos, porque hai unha frase aí que a mí doume unha pena, cando ti dis, amo a Lucía, e contesta Erea, eu amote a ti. E que Erea non será moitas cousas, pero te inmuda. Te inmuda, sí, verdade? Sí, sí, un montón. Bueno, temos a Fina tamén por alá. Fina, O Faro, sí, non? O Faro rematou ben, abre. O Faro abre. Temos, a familia aumenta, temos un neto maravilloso, e desde logo, Ricardo como pai, xuntos van seguir, porque Ricardo é o pai do bebé, pues, así claro, que dunha maneira ou de outra, xuntos van seguir. E Rosa, el é un pai responsable. Efectivamente. Rosa, mala, malísima, ti fuxes, marchas, adiós. Pois sí, Rosa marchou de Rositas, que claro, se chama. Rosa Perón, porque vai para Argentina. Exactamente. ¿No? En fin. Bueno, O Faro foi unha serie, xa decíamos, que nos tocou a todos na fibra, porque falaba de cousas moi cercanas a todos nós, pero que queremos a chegarnos ás opinións dos fans, Xulia. Sí, por certo, falando do de Rosa, hai un Twitter que dice sobre Rosa, que llevou tan cabo, que dice, o único delito que fixo foi amar a súa familia. Tamén vos lembro... Logo paso, che. Tamén vos lembro que temos unha enquisa na página web de Facebook que creou a Televisión de Galicia para esta serie. Aí podedes votar o personaxe máis querido e o máis odiado. O longo do programa iremos dando tamén os resultados, porque entre a xente que participedes daremos un agasallo, agasaránse con estadías nun balneario, así que tedes aínda todo o programa para participar. E os fans que din, conta. Pois mira, hoxe vimos nos aquí o último capítulo, pero fixemos unha experiencia que foi amosarlles aos fans previamente nos días pasados este último capítulo para ver como reaccionaban, e isto foi o que pasou.
Eso estaba segurísima, de que Rosa iba a escapar. Yo imaginaba, ¿eh? Porque esa mujer es capaz de todo. Pareceme mal, porque se tenga que haber justicia, se a ser y fuera justa, tenían que pillar sí o sí. Yo quería que pagara Ben, que a visitaran todos en la cárcel. Imaginaba o de Patri de Víctor, que eso estaba cantadísimo, porque tenía que ser sí o sí, o de Lucía y Ricardo, no. Porque para min, se non están os dous xuntos, non, é que non, é que non é o faro. Ricardo e Lucía tiña unha idea que podían a cambio acabar así separados e tal, pero bueno, nos apareceu ese abogado aí, o novo Fernando, que quedei así, dixen, bueno, pero quedei raro, un final raro. Eu pensaba que iba a acabar un poquinho cerca de Ricardo, a verdad. Todo mundo quere que acabe un final feliz, que acaben xuntos e que se casen, pero realmente non houbo tempo para, bueno, pois para analizar todo o que fixo Ricardo, que Lucía, non sei, encamiñase a súa vida con él, porque foron moitas cousas, como para perdoar dun día para outro, non sei. Penso que o máis racional, non o que mellor esperábamos, pero si o máis racional. Ricardo, Lucía e Fernando, que se meteu no medio, pero que vos pasou, home, que non acabaste xuntos? A ver, contadme. Unha serie de catástrofe tras catástrofe. Claro, a ver, a que intentalo. É que non todo se perdoa, non, Lucía? Claro, eu penso que tamén tiña razón a unha das rapazas que dicía que non houve tempo para que Lucía perdoase de todo a Ricardo. O final máis coherente, claro, non? O máis coherente. Sí. Bueno, creo que temos unha chamada. Hola, boas tardes. Temos unha chamada? Boas tardes. Hola. Pois non temos unha chamada. Bueno, cando este a chamada, avisademe que temos unha chamada. Erea meteuse polo medio moito, pero moito, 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 moito. Pero moito, ti era bella. E ao final tamén acaba soa, non? Sí, merecía un poquinho, non? Quedaba chego toda emocionada, acabou xa a relación con Ricardo cando se foron de Londres, pero claro, volver Ricardo, ela quere volver con él. Claro, porque Zaza non tiña... A ver, Zaza é unha das creadoras da serie. Non podía ser outro final feliz, muller. O final feliz foi... Como feliz? A foto é dos tres. Ah, bueno, eso sí. A foto final é dos tres xuntos. Como decía a boa Fina, que sabe moito, o final está ben porque ele é responsable, ela tamén. Sí. E o final feliz dese outro que queremos todos, xa se verá. Con Ricardo sí que nos pasou durante todo este tempo, Ricardo, que non arrancabas, De verdade? Non? Un pouco. No, creo que se ten pasado na rúa, non? Que a xente che dicía, pero home, espabila. Sí. Non lle fagas mal a nena. Sí. Moito. A nena ela, claro. Sí. Sí, sí. Dende o primeiro día, o tipo este se lle atrancou a vida completamente, vamos. Uh-huh. A veces el só e a veces con a axuda de Erea, de Rosa, do resto dos compañeiros. Falta de madurez, sí. Ese é un punto importante. Con todo o que pasou, ao final xa nos podemos dar con canto. Sí. Temos unha chamadiña que antes non estaba, pero agora creo que sí. Ou é outra, non sei. Hola, boas tardes. Hola. Pois non temos a chamada, non podemos... Hola, eu insisto, pero... Hola, boas tardes. Ahora. Con quen falo? Con Ana. Hola, Ana, de onde chamas? Desde Zaga. Conta, que nos queres decir? A ver. Pois quería lle preguntar a Ricardo e maestra Lucía, porque Ricardo ser un home como é, pois non facer de caso a Lucía, unha chica tan guapa, como é facerlle eses desprecios que lle fixo, e máis por todo que lle fixo, va? A ver, é porque básicamente por celos. Porque él é un tipo que non xestiona ben as súas emocións, ten un trauma coa nai, e cando se mete outra persoa na relación con Lucía, non o xestiona ben e reacciona dunha maneira pois absolutamente compulsiva e violenta, non? E por iso intenta pois achegarse facéndolle mal, é Claro. Es un inmaduro completamente. Pero bueno. Ana, gracias por la llamada. Gracias. Graciña, es sí. Un afán ahí de Ricardo. Yo creo que es de Xulia, ¿no? Más vengo contrario. Claro, es que hay muchos guionistas. En cada casa hay un guionista, ¿no? Claro. Ha seguido de una manera. Bueno, en todo caso, Erea también fue muy rabuda, decíamoslo antes. Meteuse moito. Erea, con disculpa de que estaba enamorada de Ricardo, fixo de todo para separarlo de Lucía. La verdad que esa excusa de amor, en esta relación siempre fueron tres y eso siempre acaba mal.
Viñas como una bala. Muy toco chazo para andar por ahí dando golpes. Yo también te necesito, Ricardo. No sabes canto. ¿Quieres casar conmigo? ¿Quieres que te demuestre que te quiero? Casa conmigo. Sigo enamorado de Lucía. Me arrepiento de casar con ella. Fracasou esa relación en que Ricardo non daba feito, era a veña meterse no medio. Pero teu era amor ou era obsesión? Que era? Ai, unha canción! Non, creo que as dúas cousas xuntas. Sí. Ese, xa se mesturan esas dúas cousas, mal vamos. Mm. Era aproveitou a situación. Se a súa relación iba mal, era só se meteu no medio. Sí, pero isto claro. Sí que nos facíamos esta pregunta nas actores un montón. Sí. De se realmente estaba enamorada del ou simplemente o quería como trofeo. Claro. O... É complicado. Temos outra chamada. Hola, boas tardes. Hola. Hola, con quen falo? Hola, son Teresa. Hola, Teresa, de onde chamas? Chamo de Salceda, de Casela. E con quen queres falar? Ou con todos? A ver, que Ricardo e Lucía, que me teñen o corazón negro. Por que, Teresa? Contanos. A ver, leveinos desde o principio, pero isto acabou mal, porque teñen que estar xuntos. Pero a vida a veces non é perfecta, as series tampouco, non? Sí, pero uy. Bueno, esperabas outro final, non? Eu esperaba outra cousa. Claro, esperaba outro final. Bueno, Teresa, ¿os a que os animas a que se unan? Si siga a serie, non? Sí, que se unan outra vez, que volvo a far outra vez. Veña, de aquí é Teresa, chao. Acollido por unanimidade, aquí si hai ganas, non? De que siga o faro. Bueno, antes decíamos que era moi, moi rabuda, pero non sei se foi víctima de Rosa ou non, porque Rosa era a manipuladora por excelencia. Rosa é Rosa, non o parece, pero é ela, sí, ten 20 anos menos na realidade. Non, 20 non. 19. 15. É unha das máis revoltosas, durante a tarde. Sí, é verdade. Sí, é certo. Pero que eres unha manipuladora de Erea, non? Sí, Rosa procura facer todo o mal que pode na vida. E por todas partes, quero dicir, non hai paliativo, todo o mundo sabe, Rosa, é así. Pero se pode facer mal, o fai. Falo. Entre o ben e o mal, que escolle? O mal. Ato final. Pero pasáchelo bomba. Paseino de maravilla. Sí. Se que é divertido facer de mala ou non? Moitísimo. É moi divertido. Temos twitters que falan de Erea, non? Sí, a verdade é que non todo mundo lle ten manía a Erea. Hai xente no Twitter que a defende. Ainda que agora o Twitter está fervendo pedindo a segunda temporada, pero tamén había twitters a favor de Erea. Por exemplo, hai un Manuel que decía: si Ricardo queixo estar con Erea e despreocuparse de Lucía, agora que casou con ela, que quede con ela. Hai que ser Mais, algún máis? Sí, dice, Erea no fondo é unha loitadora. Iso sí, eh? Outra cosa libre, pero xa digo, sí. Erea, claro. E Susana San Pedro tamén. As por suposto, sí, claro. Sempre loitache polo que querías. É o único que teño en común con ela. Eso aínda cho aprecian aquí a xente. Sí. Sí. E tes moi boa relación con teu pai ao final, Cambiaron algunhas cousiñas, sí. Levámonos moi ben. Cambiaron, sí. Estás moito mellor. Meu pobre. Bueno, o caso é que estamos aquí facéndolle un pouco un traxe a Ricardo, o pobre, non? Pero Lucía tamén fixo as súas, porque, home, casarse con seu pai moi ben non estuvo, non? Pero Lucía non sabía que era seu pai. Pero podías chamar. Imos ver que pasou con ese casamento. En teoría, Lucía casou con él para salvar o negocio. Santiago casou con ela para botarlle unha man. O certo é que foi unha boda un tanto increíble. Hola. Hola. Lorca. As súas obras completas. Gústache Lorca? Moitísimo. Casa comigo. Sei que é a única maneira de salvar o faro. Declaro-vos
unidos en matrimonio. Pues ya está, vámonos. Lucía é unha muller cunha sensibilidade extraordinaria. É unha boa amiga e, sobre todo, é unha neta e unha filla excelente. Papá, xa está ben. Dis iso de Lucía porque segues namorado dela. Santiago, Santiago, pero que boda pode ter un bico dos noivos na fronte, home? Como se te ocurre? Ay, era horario infantil isto. Bueno, temos que contar que ti ves de Madrid, non? Como, a ver, esta foi a primeira serie feita pola Televisión de Galicia para a Forta. Hai actores de aquí, actores que son de fora. Ti estás en Madrid, viñeches para a ocasión. Exacto. E grababas en castelán. En castelán. E ben, eso ben, levábalo sí, perfecto. Tranquilamente, non? Pero fálanos do tema, a ver, a ti gustaba Chere ou non? Yo creo que sí, yo creo que es un hombre que vuelve a sentir que la vida sigue. Hay que pensar que Santiago es una persona a la que una persona aquí presente engañó y que tuvo a su mujer durante 26 años encerrada en un manicomio y él convencido de que su mujer estaba muy enferma. Este hombre ha estado solo toda su vida. Pero y a la ver, ¿no? Y a la ver. Claro, eso sí, claro. La quería, pero como si no estuviera. Pero de repente aparece una cosa tan maravillosa como Lucía, claro. Y este hombre vuelve a sentir mariposas dentro, es lógico. Y ve la oportunidad de ayudar y bueno, pues el hombre se siente vivo. Claro, y allá ¿y va. ¿Y cómo ves, Miguel? Porque a ti confesó. Bueno, sí. ¿Puedes levantarte, bater, yo que te quiera? ¿Eh? Aquí. Libertad absoluta. Porque yo fíjese, no me estivo mal. Estivo mal. No, hombre, meter una persona 26 años, no. Hay que tener en cuenta que Miguel fixo moitas cousas malas esta serie, pero fixo moitas boas. Quero dicir, o que ao final amaña todos os enredos, se vos fixades, é Miguel. Se vos fixades. Mira como defende. Sí, ay, Dios mío, porque Miguel, ao final, él non mete a Carmen na residencia. No, Carmen está enferma. Sí. Bueno, despois, sí a saca da residencia. Él sí a saca. Ma, por favor. Veña, home. Despois vai vir Carmen, despois fixo ti a él. É fundamental para que encontren a Diego, o rapaz. O sea, claro. Él tamén fai cousas boas. Con respecto a Santiago, respecto a Santiago, eu teño moita culpa en eso. Totalmente manipulado por Rosa, evidentemente. pero non lle quitemos culpa a ese señor que se chama Santiago, que é o meu amigo, por encima de todo. O sea, que estamos entre amigos. Uno dicir, el tipo a súa muller e os seus fillos enganados, 26 anos. Hola, boas tardes. Hola. Hola. Hola, ¿con quién falo? Hola, con Dina. Dina, contanos. Bueno, pues nada, que daros las gracias por estas tardes tan entretenidas que me deixedes todos, que volva ao Faro, un reparto espectacular, excepcional, que nada, que gustome moitísimo, que bueno, que isto siga variante. Graciñas, Dina, unha aperta. Gracias a todos, un bico. Pois sí que se lle colle cariño, a ta mala, mira, que teño aquí ao lado a Rosa, que lle colles cariño. A xente que dixo casamento? Deste casamento tamén se falou moito no Twitter. A maioría da xente xustificaba a Santiago, que caera rendido fronte a Lucía, non podía ser de outro xeito, pero tamén había xente que o vía un pouco falso. Beatriz dice que Santiago é un bonachón e un pouco falso. Aí estamos, aí estamos. Claro, que cargue, claro. Non libra ninguén. Conste que, amigo que fixo Lucía, tampouco creas que porque por protexerte, non, por protexer o negocio, por un tema económico, ao final, casar con alguén, sí, tamén ten a súa volta. Porque Lucía vía Santiago un pouco como seu amigo, non? Acabar, tiña para o seu pai, de repente aparece Santiago, quere axudar a familia. Eu penso que Lucía tamén sempre é un pouco desprotexida por parte de Ricardo. Entón, é un anxo que aparece na súa vida e agarra o que pode. E nos unía Lorca, hombre. Claro, por favor, claro que sí. Se está Lorca, entón... Bueno, en todo caso, aquí hai un lugar central que os una a todos para ben e para mal, que o Faro, e que remata ben nese último capítulo que acabamos de ver, resulta que o Faro, ao final, volve a abrir. Temos moitas historias do Faro. Sí, porque este era un pouco o centro da trama, un dos escenarios. O Faro era un bar familiar dos Peña que caeu, tuvo a mala suerte de caer no centro dunha trama especulativa que lideraban os Muñoz e que querían quedar con este negocio. O final salvouse. Aí houve moitas mulleres, que se fai resaltar tamén nas redes sociales, que tiraron por este negocio. Este negocio que foi un pouco que xuntou a todas estas personaxes.
especulación. É o enclave para un centro comercial que están proxectando uns empresarios rusos. Eses do Faro venderán? Ou venden ou arruínanse. Non vendas. Dalle unha oportunidade a Lucía e a seu soño. A ver se vostede lle fai entender a esta señora que hai un papel no que se comprometen a vender. Fala deste papel que levaba o meu fillo no peto cando morreu vindo do seu despacho. Temos un descuberto, cargamos unha comisión. Miña muller, pago é un ingreso e sacamos la conta a flote. Ai, miña nai, o que nos faltaba. Non entres, mina, non entres, que é moi perigoso. Que alguén lle prendeu lume. Sí, iso din os bombeiros, que o incendio é provocado. Vides con nós para a miña casa, eu non vos deixo aquí soas. Que non, Xesús, non podemos deixar isto abandonado, daquela farán o que queira. O sacrificio do Faro foi o sacrificio de moitas persoas, pero entre elas, tal vez a que máis o defina, non? Estás contenta co final? Ai, sí. De que se xa ficticio. Sí, sí, estou contenta co final. O Faro é un lugar de mulleres, de moitas historias. Esperemos que aí que se cozan novos pratos con salsas e sabores. Así que hai confianza en que... Gustouche o personaxe, non? Fina, porque refiro a estas mulleres que as hai en Galicia, que sacan adiante negocios, que están aí detrás, non, pelexando para que as cousas funcionen. As mulleres somos así. Somos así, é certo. En general somos así, as mulleres. Tiramos sempre para adiante, coas familias, cos fillos, cas abuelas, cos abuelos, cos sogros. As mulleres aguantamos de todo. Reflexase no, sí, no culebrón. Creo que ata pola rúa che teñen dito, non? A mí tamén me pasou eso, cousas así de, non? De buscar como referencias ao personaxe. Non, tanto non, tanto non. De darme os seus exemplos, non, pero sí, de facerme comentarios, de felicitar pola serie, e iso sí. Claro. Home, son tempos de pelexa, non, para moitas pequenas empresas, sí, pequenos negocios. Sí, sí. As mulleres, Zaza, aí están levantando o país nos pequenos negocios. As pequenas e medianas empresas, as pequeniñas como Faro, sí, non? Sí, sí. Pero sí, con moitas mulleres, ademais, eran unha tribu de mulleres, claro, caramba. Sí, sí. Era... E xente... iban sumando, non? Uh-huh. A xente que di? Pois pues sí, a xente chamoulle moito a atención as expresións que tiña Fina no Faro. Por exemplo, que foi nun destes últimos... É unha refraneira, é unha muller refraneira. Sempre viña... sempre sacaba un refrán para cada situación. De feito, a xente quere que veña o Faro tamén para poder saborear a túa comida. O mellor aí tes unha vía de negocio. Fixo, chamou a atención esa frase que dixeche sobre Rosa, que habería que mallar nesa malnacida ata que o contase todo. Di Fina. E os tuiteros dicen, ala, Fina, que violencia. Con Rosa Muñoz. Porque Rosa, ti tentaches, non, todo como pudeches acabar co Faro. Pois sí, era todo obxectivo desde o principio. Rosa é unha muller que non atende a razóns. Quere algo e todo ao redor, como lle dá todo igual. Pois só ve o seu interés. E entón quería o Faro como fosa. Ao final xa non eran os rusos, non? O xa non era nada, era o Faro. Vinganza pura e dura. Claro. Era o mal polo mal. Sí, sí, é como esas vilas pequenas que hai xente que se leva mal dende hai tantos anos que xa non sabes de onde ven. Efectivamente, xa non sabes por qué, pero é te como... levas mal. Sí, sí. Un puerturraco isto. Sí, un puerturraco. Bueno, ideas para o futuro. O certo é que Fina era un dos personaxes centrais, non, nese Faro. Temos que despedirte porque creo que vas facer un arroz con leite, non? Sí. Pero xa leva tempo. Leva. Deixeno feito no lume agora mesmo. Vale, así espera un segundo, que temos unha chamada, despois deixamoste marchar, Fina. Hola, boas tardes. Hola, con quen falamos? Con Melania, de onde chamas? Desde Berta Mirán. Contanos, que querías decir? Bueno, a ver, eu quería primeiro, pois nada, dar vosas gracias a todos, que son os actores. E bueno, que a serie é unha pasada, espero que non acabe así, que siga algúns capítulos máis. E darle un abrazo moi forte a María Mera. Unha fan de María. Tope outro día con María Mera. Sí, que somos veciñas, é unha fan da serie e saudoume, así que un bico para ela tamén. É unha gran persoa, aparte moi cercana. Que ben. Graciñas pola chamada. Chao. Hai gañas de Faro, Gañas de ganas, a verdade que sí. Bueno, Luisa, que grazas por estar aquí. Vai facer arroz con leite, Vou, moitas grazas. Temos para Rosa foi Fina tamén, pero Rosa foi unha das que máis, claro, actividade e comentarios levantaron. Por exemplo, hai un que di,
Beatriz, que fala moito de ti, dice: Rosa é tan poderosa que ata o pintalabios nin durmindo se lle borra. Xa era moita pintada. Sí, sí, que sí. Esta Rosa mentireira profesional é desos personaxes, homes e molleres, que hai en casi todas as familias ou en moitas familias, que non teñen vida propia e viven a través dos demais, dicindo incluso como a teñen que vivir. Todo mundo ten un punto débil. Temos que atopalo do faro. Ricardo non pode ter nada serio. O camareira do bar dun polígono. Pódese facer negocio, Rosa, pero... pero non a conta de facer leña da árbore que caeu. Xa tiñades que estar fora. Apúrate que temos que fumigar o piso. Lamento non telo sabido antes. Puden suavizar a situación entre Ricardo e o seu pai. Eu pensaba que era máis lista, pero é máis parva do que parece. Cando te cambien de módulo, vas a estar nunha cela cunha tal Lucía. É que non podo, doeme moitísimo. A min non me toques nin un pelo. Tropecei e caín por riba dela, pero está ben. Estás soa, Rosa. Soa. Non me faga rir, que se me corre o rumo. Me encantoulle esa frase final, porque houve aquí risos importantes. Le vaxe lo merecido ou non? A ver. Non, non de todo. Non. Home, a ver, queda soa, porque marchas e marchas ti soa. Sí, ¿no? Sí, Rosa marcha, Rosa escapa. Pero eu teño a sensación de que Rosa escapa. Eu teño un final para Rosa, que obviamente non vou dicir aquí. Pero que ti pensaches? Non vou dicir. Sí. Pero sí, escapa, escapa. Queda soa, pero soa xa estaba. Pero eu creo que Rosa merecía outro final. Bueno, que unha Rosa como esta, o final sempre ten que estar soa, non? Claro. Está xento final, que na pode querer, non? Ninguén. Con medo que dá. Ninguén. Xuria, creo que hai algún Os espectadores non queren que marches. Anda. De feito, hai un aquí dice que encántanos Rosa con esa cara de xabaril ferido na súa última estea. Ai, sí, esa cara foi tremenda. Al menos hai que queren que quedes, que queren verte con Erea matándote no cárcere. Claro. E que non marches, que volvas, que manteñan a serie. Que riquiños, eh? Que ben, que boa proposta. Sí, señor, moi boa proposta. Hola, sí. Ven en Constela, hola, ¿cómo estás? Hola, que temos aquí bien, a Carmen. Estaba aquí que xa estaba... Tiña que, que conterme antes para non entrar cando estaba desfalando do meu Porque, matrimonio. Ver, falando de Rosa, falando de Rosa, non? Santiago, Carme, non tedes nada que dicirlle? Sí. Moitas pues, cousas. Moito. Sí, sí, sí. A ver, primeiro, Rosa xa, bueno, temos moito que falar. A min, eu non estou nada de acordo en que marche de Rositas, para nada, o sea, me parece fatal. E despois me parece fatal que o meu marido casara con Lucía, o sea, non, a mí ninguén me dá unha explicación de todo isto. Delante de mí tampouco. Sabes que non sei, o sea, me teñen aí encerrada, de todos e despois modos, descubro todo petate. Non? Pero é que é unha muller moi forte, porque volver á realidade despois de 26 anos encerrada, non? E atoparte con todo isto, claro. É para decir, bueno, eu marcho outra vez. Sí, sí, claro, o que pasa que, bueno, como estaba así tan empastillada, pues vou claro. dándome conta a pouquiños. Vou me dando conta a pouquiños da cousa e, claro, eu quero moito o meu marido, pero descubro que está separado. Claro. Que se divorciou, que casou con unha rapaza. Vamos, que me teñen ali metida 26 anos que ninguén vai a verme, que os meus fillos non... Yo sí. Bueno, Belén Constela que defende como é lógico, pois pues, a súa personaxe. Temos unha chamada. Hola, boas tardes. Hola. Ai, que nos marchou. Bueno, pois pues, hai que intentar outra vez, a ver si... Non sei quen sería, pero algo vos quería decir sobre todo isto, non? Xuria, no Twitter algo máis que contar? Sí, sí, a xente siga animándose a pedir que Rosa quede. Dannos opcións para outros finales, que ya que rematar ben, con Ricardo e Lucía xuntos, Rosa prea, presa, Erea no manicomio por obsesa. Ai, ai, ai. Nada, dixo, se encargará meu pai. 26 anos. Eu coñezo unha residencia moi boa. Coñezo unha residencia boísima. Vas vivir ben? Sí, non, a ti non. A ver, os mollos na serie son malos, fan cousas con maldade, pero os vos tamén se deixan, non? Hai algo así como de deixarse manipular.
A mí parece alucinante que toda culpa da serie a teña Rosa e descarguen todos en Rosa cando hai un señor psiquiatra que estivo 20 anos empastillando a unha señora. Un señor que meteu a súa muller nun psiquiátrico. Por favor, aquí hai máis de un malo, ¿eh? Claro, un pouco de machismo. Por non falar de ti, estás moi calado. Eu aquí estou tamén, son das máis, bueno, a máis perxudicada. Non? Aquí todo o mundo tramou cousas. Sin que eu me enterase. Eu agora vou descubrindo, pero eu necesito unha venganza. Porque sí, porque todo afecto, todo me parece máis ou menos ben. Bueno, boto algunha mirada así, pero sí, sí, pero es que estou cargando aquí. Non sei se de antes ou outra. Hola, boas tardes. Hola. Hola. Non temo na chamada, que pena. Hola. Ay. Hola, que tal, como te chamas? Hola, boas tardes. Con quen falo? Con Marga. Hola, Marga, que nos queres contar? A ver. Espera, déxame baixar a televisión porque estoy vendoche. Veña, vai baixar a televisión, Marga, vai baixar a televisión. Nos metes. Mira, primeiro daros as gracias por facernos a sobremesa tan agradable. Agradable entre comillas, porque vendo a Rosa así, Pilar. Que queres que che diga? E quero deixar o meu, bueno, agradecemento a todo o equipo. Eso ante todo. Pero a miña pregunta va dirixida a Rosa. Veña, porque mira, Rosa, eu estou contándolle contos aos nenos da casa, aos meus nenos, e teñen sempre unha madrastra, unha bruxa. Perdona, Rosa, ti en quen che inspiraches? Porque eres mala, malísima, ¿eh? Sí, supoño que todos temos de todo. Ay, pero é que outro día véndoche, véndoche así nos últimos capítulos, a cara de mala, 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 mala que puseches aqueles segundos, dicen, ui, Dios mío, canto rencor ten esa muller dentro. Que che fixo a vida para estar tan mal, pobreña. Pois creo que era a primeira vez que facía de mala, ¿eh? Sí, era a primeira vez que facía de mala. Esmerachos, tía, ¿verdad? Sí, sí, sí. Pois o bordas, filliña. O bordas. Pero que a próxima vez non facía de mala, pola chamada. Cantar moitísimo. Gracias, filliñas. Bueno, Rosa, claro, levas toda caña. Toda. Mira, moi mala. Pero hai outras cousas feas, por exemplo, ocultar unha paternidade. Eso é moi feo, non, Xulia? Sí, esa foi unha das tramas que sobre as que circularon os últimos capítulos. Esa paternidade que sabían todos de quen era menos o interesado. A paternidade de Diego, de quen era Diego. Ricardo, que viviu aí os últimos capítulos totalmente fora da súa vida. Imos ver por que se produciu esta situación e como se resolveu con ese terrible secuestro. Que pasa? Onde ando, Carolina? No. Que nena de boa luz. Está precioso, fillo. Sí. É guapísimo, Lucía. Sí. E ti es un muñoz. Claro que sí. Sí, de que seu pai non saiba nada ni levo seu apelido. Dille boas noites a mamá, meu amor. Dille boas noites, mamá. Boas noites, meu tesouro. E descansa ti tamén, Lidia. O bebé que tiña lida na vosa casa é o noso fillo. Esta mañá desaparece. Solta, Rosa. Podese ocultar a un home a súa paternidade porque hai que ser moi rabuda para facelo aí, Xulia, abordou o de rabuda. Pero temos unha enquisa da que queremos falar a través do Facebook na que nos preguntábamos para vostedes quen é o personaxe máis detestado e o que máis queren. Podemos ir vendo xa resultados? Sí, lembramos que temos esa enquisa en marcha na páxina web no Facebook que creou para esta serie a Televisión de Galicia. As porcentaxes van para o personaxe máis querido, Lucía,
con un 40%, son resultados provisionais. Luego, ao final do programa, daremos os definitivos. E a personaxe máis odiada é Rosa, que vai alá por un 64%. Pois esperaba máis, eh? Sí, eu tamén. Esperaba máis, a verdade, que decepción. Ten que ser o 90 ou... Sí, sí. Unha cousa así. Bueno, está aí con Erea. Está aí, non? Está aí. Se fajo son. Temos conoxe a Lidia. Hola, Lidia. Hola. Que tal? Bueno, ti fuches moi, moi, moi boa na serie. Demasiado boa. Querías ter sido un pouco mala. Non, si, eu Lidia unha muller que pasa polo que faga falta, non? Con tal de loitar pola súa familia, polos valores que la ten sobre o que é honesto, o que está ben, o que está mal. Entón, é fácil de manipular. É unha muller que quere un neno, quere un neno, quere un neno, quere un neno, pero o teu home non o vemos nunca. E militar está fora, non? Sí. Está complicado así. Ven de vez en cando a verse pasa algo. Pero non hai maneira. Eu penso que a obsesión da maternidade é o que impide que se quede. Bueno, Lucía, non te vas librar da pregunta, eh? A ver, eso xa, que pensaba que a paternidade está moi mal. Sí, xa entramos neste tema. No, que pasa que Diego non se merecía un pai como a él. Oh, claro. Claro, claro, claro. Entón eu penso que Lucía estaba esperando a oportunidade, o momento, pero sempre cando chegaba o momento... Metía o azoca outra vez. Claro, unha outra vez, era dixo, xa está. Claro. Bueno, Zaza, que é unha das creadoras, ten moita culpa, está aí caladiña, pero ten moita culpa de todo que lle pasa a todo o mundo. Eu estou aprendendo moito porque todo isto que contan eles non estaba escrito. Tambén que les van ponendo cousas, está medrando, é bonito como medran os personaxes e como se fan, non de verdade. Si, hai un equipo detrás de moitas guionistas, de moitos guionistas, Gilda, Rosa, Esperanza, Luis, todos, Isabel. Eles van encardinando todo o que son os básicos dos personaxes, ponéndolle palabras, pero despois pasa o que pasa, que Lucía é como a é tamén porque ela quere que se xa así. E Ricardo ás veces di, eu non quero ser así, e nos dimos, ah, pois tens que ser así. Os guionistas con Eno fixeronlle de todo. Temos unha chamada, hola, boas tardes. Con Eno fixeronlle de todo, temos unha chamada, hola, boas tardes. Esa son eu, na tele. Creo que está alto eso. Hola. Hola. Con quen falo? Pode baixar a tele, por favor. Sí. Hola. Hola, podes baixar a tele? Xa está, xa está. Con quen falamos? Hola. Hola, con que falamos? Con Mónica. Hola, Mónica, que teñas moi alto a tele, muller. Estamos aquí oíndonos todos de rebote. Que querías contar? Pois quería saber si... Pois que Rosa non quería o neno. Que boa pregunta. Imos yo consultar, Rosa. ¿Qué? Pois, básicamente, Rosa non quere a ninguén. Máis que o seu irmán, eu creo. E foi como lle gañou Lucía. Lle gañou a Muñoz, claro. A base de ter un Muñoz na casa. Claro, ¿no? Efectivamente. Aquí eso de hecho unha rabia, non? Efectivamente. Pero, sí, viñan os guións e eu preguntaba, pero por que non lle poñemos un canciño, un gato, algo, onde se vexa que esta muller ten sentimentos humanos? Porque realmente era... Claro, porque nin con seu irmán. Porque non era por ben, non? Sí, era claro. Un amor interesado. Claro, este, efectivamente. Sí, sí. Bueno, eu quero facer unha enquisa moi rápida. Sí, pero sí, hai amor. Unha enquisa moi rápida así entre todos, pero levantad a man os que credes que sodes vos. Hombre. Ui, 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 o que estou vendo. O que estou eu quitando bueno. A Lidia de todos os demais, hai para desconfiar, eh? En fin, bueno. Ti tamén, Manuel. Levanta máis, Xulia, nos tamén, non? En fin. Bueno, Xulia, seguimos adiante. Pois, que conste que no Twitter hai xente que apoia a postura que seguiu Lucía na serie de non decirle a Ricardo que o neno era seu pai, porque ela facía a súa vida. Hai xente que tamén a apoiou. Sí, e rescato un emotivo que foi no Día do Pai, que decía, por favor, que alguén lle diga a Ricardo que ese neno é seu, porque estamos no Día do Pai. E ti quen crees que é o bo da serie? Que pois o bo da serie é o neno. É o neno. Ese neno é, se acaso, o único inocente. É un neno que non se chama nin Diego, nin Santiago. É un neno que é de Preto, de Santiago, dunha parella de Oroso. E é un neno que produciu na rodaxe pues, tamén toda unha serie de situacións. Para eles tamén foi novo gravar con Anxo, que é o nombre real do neno.
Sí, un neno maravilloso. Un neno maravilloso. Sí. Nunca choraba, lindísimo, era... Una cosa su... tenía que chorar. Sí, sí, era impresionante. Sí. Dejaba coger, bueno, creo que es muy feito. Creo que estivemos en la casa de Anxo. Sí, fuimos a conocer a sus pais de reais, que son Viviana e Santiago. La primera vez que o vimos foi moi emocionante, porque claro, nos estuviéramos no plató e xa foi unha sensación moi bonita, pero velo na televisión, bueno, foi genial. Acolleron moi ben tamén ali no os demais actores, acolleron, foi unha persona que iba de colo en colo, el sempre cos ollos cerrados, eso sí. Tiña 23 días e estaba durmindo todo o día. Pero despois xa era como a súa casa, sabes? Entraba, miraba, en plan, estamos aquí outra vez. Eles practicaban moito antes de collelo, non? Sempre, pero si con moita seguridade, ben, a verdade que si, moi ben. Non sentí nunca que non estuveran seguros, ni non. Cando vin Anxo que secuestraban na serie, era como... Pasei no fatal, a verdade, porque non era Diego, era, para min era Anxo. Todo o mal que lle querían facer, eu vivía moi intenso, era todo, como Dios, que... Por qué? Por que tanta maldad nunha mesma persona? Despois é todo o contrario, que é super dulce, super tenre, sabe? Como que a vez xa esqueces a Rosa. Pois aí estaba saudando. Bueno, foi o que máis vos emocionou de toda a tarde. Está enorme. Irrecoñecible, non? Sí. Hai que ver. Bueno, decía vos, xa vistes coa man e tal. Sí, sí. Sí. A ver, eu teño que decilo. Ricardo, xa. Que o colles moi mal. Porque estás así, como no, se tiveras como unha pizza. A ver, era parte da personaxe que non sabe como coller un neno e... Non sei que, ¿sí? O collo fatal. Bueno, contoume un paxariño, un paxaraco, non sei, pero alguén me contou que si nos fixamos ben os espectadores, notamos moito cando é un boneco, non? E cando tedes o neno, que andas con moito cuidado. Eu sempre, sí, pode ser. Eu parece que levo unha bomba cada vez que tiña que... Pero sí, porque sí. Canto tempo tiña? 20 tantos días. Sí, sí, muy poquito. Claro. Era tan pequeniño. Claro, a cabeciña, non? Ainda non, sí. Non tiña con ela. E bueno, o cambio que dá Rosa. Mira ti que es moi neneira. Sí, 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 a mí encantan os nenos, encantan, sí. Están comentando no Twitter que xa tes aí uns cuantos seguidores máis, pois a cariña que me xeche vendo neno. Hai que ver. Bueno, podemos volver a Inquisa esa? Porque eu vendo así os cambios que está dando Rosa, non sei se temos máis datos sobre ela ou despois volvemos. Pois manténse esa porcentaxe ganadora do personaxe máis odiado, superando o 60% Rosa, seguida, non de cerca, pero seguida por Erea, e logo Manuel, que está ali aguachado entre os seus detractores. Ai, e a máis querida Lucía, e tamén bastante querido Ricardo e Fina. Bueno, de Manuel ainda vai ter o seu momento de gloria, porque ten moito que explicar. Pero é unha das tramas que nos quedan por ver, non? Hai moitas outras que os fans pues, estuvieron advertindo nese capítulo final, ¿no? Sí, sí, porque nos interesaba tamén saber, aparte do triángulo amoroso central entre Lucía, Ricardo e Erea, que outras tramas lle gustaran a xente. Preguntámoslles a estes fans, a estes seguidores que esta tarde tamén están colaborando con nos. Eu penso que non toda a culpa é de Vítor, porque él sentíase aí acurralado, non sabía o que facer. Riquelme, vamos, cando apareceu unha bomba, un volcán... Pareceume mal, porque se a base da relación que se supoñía que Patri decía que era a confianza... Ela iba tan espectacular, tan... que tiña que ser. Pero hai que contalo, hai que contalo. Non merece triunfar a relación entre Manuel e Yolanda para nada. No. Él é un home completamente tóxico. Non debería devolver, porque pobriña Yolanda vai a chorar e chorar e chorar. Sí que pode merecer, porque cambiou bastante. Hablando o fixo que tiña que facer, pero esas personas, esas idades non cambian. O suegro de Carme, que estuve na residencia 26 anos, moi moi forte. Horrible, porque perder a vida dos teus fillos. A amizade de Miguel e Santiago, de feito, viuse que quedou aí tambaleando. A culpa tivo a Rosa, que la foi a que manipulou. Él, claro, el prestouse. Unha persona pode ser manipulada por outra, pero bueno, tens que ter, non sei, a suficiente valentía para non facerse caso. Rosa é o demonio personificado, eh?
Eu creo que non chega con mandala a Argentina, vai haber que sacala nun cohete fora do planeta. Ou algo así, non? Porque hai que ver todo de culpa de Rosa. Pero a xente fixouse neses outros personaxes dos que imos falar aínda, desa parella, non, de Patricia e Víctor, desa outra de Yolanda e Manuel, do segredo, ese segredo grande que tiñan os Muñoz con Carmen, non? Todo eso que nos queda aínda por diante, Xulia. Sí, son tramas que tamén no Twitter comentan un poquinho para saber si nunha segunda parte se podrían desenvolver, porque son moitas historias que quedaron aí, sobre todo a relación entre Víctor e Patri, que era en boda, Lidia, que non está aquí, a xente quere que Lidia quede embarazada, quere nenos, quere saber que pasa con Manuel e Yolanda, que naza ese neno. A verdad que ainda moitas, claro, tramas por desenvolver. Bueno, neste plato que pasan cousas así, pois agora desapareceu Miguel e apareceu Víctor. Que tal, Víctor? Boas tardes, moi ben. Sabes por que estás aquí? Porque son bo. Porque son dos vos. E son culpable nada, eu bo. Bueno, sí, sí. ¿Qué podías falar? Vale, que é moi importante, que como eles non nos non lle diron aos espectadores o gustazo, non, os farofans de acabar xuntos, vos si. Claro. Mira que me tiñan frita, porque no, de verdad, pola rúa todo o mundo, perdona ya Víctor muller, pero o que me sal, chico, pero vamos a ver. A xente sabe, o público manda. Ten que sufrir. Bueno, sufrir moito xa. Sufrir hasta 120. Claro. Vichedes o bico do último capítulo, non? Sí. Pues iso, é Víctor e Patri. Pasar a vosa historia, apetece vos. A través de Xulia, sí, veña. Porque Víctor e Patri tiñan unha relación asentada, pero esa amizade que tiñan cada un pola súa parte con Lucía e Ricardo fixo yo pasar mal e case acaba con eles. Para entrecortar o esquecemento, o camiño é lento. Vaya cousa máis ridícula, acabo de dicir, por favor. Esta é a miña Patri. Como se chama, Paloma? Patricia. Iso é, Patricia. Que ela aseguro que tenga as súas ideas, pero eu teño moitísimas. Moitísimas. Casualmente tamén son a túa moza, Víctor. Pero que no traballo somos profesionais e presenteite como considero que te teño que presentar diante dos clientes. Esa señora non é unha clienta. É unha fresca. Eu quero que sigas traballando aquí, pero agora o que necesita un tempo son eu. Estás me deixando. E ti que lle contaches de Lucía? Pois que é a túa mellor amiga, que é unha rapaza moi guapa e moi simpática. Ti sabías que Ricardo e Lidia ian xuntos a Nova York? Primeira noticia que teño. Pensei que me daba algo. É unha relación con demasiados barullos. Sí, tens razón. Ao final, que nos acabamos levando sempre, somos tía máis. Estaban un pouco sempre vivindo a historia dos demais ata o final que nos deste esa sorpresa tan bonita, non? Tienes que hacer un poco también. Claro. Tenían que pasar cosas, porque además, en nuestra relación, lo único que nos pasó a lo largo de estos 120 capítulos fue la aparición de Riquelme, luego, pues esa parte que ocultó Víctor, sí, de la caída de Santiago y todo. Que ti no sabes. Voló de ahora. Riquelme quedó ahí y. Exacto. Ay, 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 cualquier día puedes saber algo. Hoy con Riquelme, ¿qué pasó al final? Bueno, pero no sé. No voy a sacar mi teléfono, no me sé que tengo un WhatsApp que no queramos ver. Pero mira a ti que a señora de Riquelme pasó pocos capítulos por la serie, porque foron poucos en realidade, non? Mira como deixou moito pouso, eh? Ainda se recorda. Deixou, pois, eu penso que porque a opción que tomou Víctor foi por non contarlle nada dese super morreo que vos destes, que por favor, eh? Pero e se chegou a ver, iba por... Entón, como... Non bueno, se quedou aí, eso, colgado, Víctor... Patri preguntoulle moitas veces a Víctor, pero que pasou con isto? Porque estaba nun estado de ciúmes total. Pero Víctor sempre calou e dixo, non, eu quero a Patri, non vou meter a pata dicindolle nada, e quedou aí. Entón a xente... Erades unha parella besucona, dos que máis ou non? Sí. Home, levamos seis meses xuntos, hai que ter en conta, seis meses. Se o amor se puidese medir por caras de parviño, porque estou todo o tempo besuqueando aí, poñendo cariñas, pero porque estou moi enamorado tamén. Sí. Como a Lucí, como a Ricardo, sí, pero Lucía, no, como no, María de Ricardo. No, é distinto. Vodes absolutamente empalagosos. Que envidia tes, por favor. Bueno, e teu pai, que? É unha gran persoa. Gran empresario, mellor persoa. Non é porque este adiante. Antes falábamos de que realmente, que eu sexa o Pepito Grillo de Ricardo, vale, porque é o meu compañero e o meu amigo, pero que teña que ser o Pepito Grillo do meu propio pai, eso te entera. E que se elevou, se ten corazonciño, e gracias a que eu estou aquí. Que opinas? Tienes o centro, vale, tío. Bien, yo opino que é cierto que
¿Tú opinas que es cierto porque es de Málaga? Soy de Málaga, sincera. Y que me encantaría hablar gallego, pero no he podido en este mes y medio, no me ha dado tiempo. Pero sí, sí, yo considero que es el único trocito de corazón que permito regar es el que tengo con mi hijo. Porque el resto ya... es que no me apetece. Pues sabes que te son digo. Muy pesado, ¿sabes qué te digo, Manuel? Imos ir contigo. Porque él es un bofillo, ¿no? Es un bo amigo, además, pero ti, él es un pacharaco, ¿no? Antes voy a comentar a Víctor. Ay, conta. Que dicen en Twitter de él que eres muy fan de las camisas vaqueras. Vaya. Sí, que siempre que aparezco por aquí llevo una camisa vaquera de algún tipo, sí, es cierto. Pero voy a seguir como Víctor, realmente, que también vais siempre de camisa. Siempre de camisa. Tenía de esa voz aparte. A xente botou un cabo a Patri, di que Patri era... que tiña máis carácter, pero tamén de ti falan ben e dicen que parecías moi noble, que eras dos máis nobles. Bueno, agora que falas non da camisa vaquera, que a xente se fixa en todo, fixaríanse nesta pedazo de tatuaxe que ten aquí Fernando, que non é pequena, ou seja, eso para disimularlo como facías. Camisas, cando non tiña camisa, pois apareceu. Quen ten aquí tatuaxes? Ten tamén Susana, ti tamén tes, non? Que máis ti? Ti tamén, pero bueno, raro que non tiña, non? E tapadras, máis ou menos. Sí, sí. Bueno, imos con Manuel. Sí, recordamos esa historia de Manuel con Yolanda, a súa secretaria. Manuel, a verdad que unha personaxe que ha sido as primeiras as mulleres, pois non caía ben. Era mullereiro, trataba desa maneira a Yolanda, gustabanlle moito as mulleres, tiña unha ampla axenda, trataba desa maneira fea a Yolanda, e foi unha relación que, a pesar de todo, pues, ao final redime a esa personaxe, sobre todo gracias a súa relación co fillo. Yolanda, fala co intérprete e despois achegas o informe dos rusos. Agora mesmo. Estás toliña polo xefe. O problema é que te rodeas de incompetentes como esa Yolanda. A ver, ela fixo imposible por a mañá. Fora con ela. Non podo. Ay, é a miña primeira vez. Vai dai. Vouche dar un fillo. Dese neno non quero saber nada. De ti, en algunhas ocasións. Estás sendo moi cruel. Espero que o saibas, polo menos. Víctor, non son cruel. Eu nunca lle prometín que fósemos parella. Merecerá Manuel que o queiran, dicindo eso de vai daí, vai daí. Temos unha chamada. Hola, boas tardes. Hola. Hola, con quen falamos? Con Merci. Con quen queres falar? Pois con nadie en particular. Quería darte un pouco a enhoraboa a Sasa pola serie que me encantou. Escoitasme. Sí, perfectamente, conta. Quería preguntarle si va a haber segunda parte, porque aquí quedaron moitas incógnitas. Que boa pregunta. Non ten resposta ainda, non? Non ten resposta. Sasa que non pode contestar porque non o sabe. Mira que Rosa pode facer moito mal desde Argentina todavía, Eso que... A ver, por imaginación non é, non? Pode ser, quedou moi aberta toda a serie, verdade? Eu creo que sí, aquí estamos aberta. Todos desexando que se arreglen cousas que aínda non están. Sí. Bueno, pois graciñas pola chamada. Vale, veña, un saúdo a todos, estades guapísimos. Un bico. Bueno, sí temos que decir que unha das cousas que máis nos pregunta, que máis se tuitea, ademais, se a serie vai ter segunda parte, e nos non nos sabemos. Sabemos que a Televisión de Galicia está mirando o tema, que se está niso, pero non nos sabemos, non podemos decir outra cousa, bueno, porque é así, non? De cara ao final do programa temos unha sorpresa, mellor podemos avanzar algo. Bueno, pois veremos despois. Esperen, que xa veremos. Por cierto, que a Manuel no Twitter chamanlle cretino e maltratador psicológico. Ui. Peor que Rosa. Peor que Rosa. A ver, Manuel, explícame estas dúas frases, non sei se se estilan noutro sitio de España, pero a mí si me din vai dai. Ou esta outra que é peor. Mira, dese neno non quero saber nada e de ti en ocasións. Téntela, A ver. Qué grande. A ver, ti que es defensor do teu personaje. Vamos a ver, como yo explico esto. Como malamente, chiquilla. Programa solo para mí, porque vamos a ver. A ver. Aquí todos somos adultos, ¿verdad?
Sí. Uy, qué mal empezamos. Sí, dale, dale. Aquí realmente sabemos lo que hay. Es decir, ¿Qué hay? Pues que hay pasión, hay alegría, hay que divertirse, hay que aprovechar el momento. Claro. La vida se vive ahora, no se vive. Si vamos a estar con Remilgo, estamos a ver. Yo, este personaje, a Manuel, hay algo que nadie sabe, y es que tengo yo una muerte muy cerca. ¿Ah, sí? No es mí, yo he vivido la muerte muy de cerca. Entonces, yo me he criado en un barrio, como saben muy bien, donde yo he visto morir a muchas personas, amigos, familia. Entonces, el sentido, yo tengo un sentido trágico de la vida que me hace, de alguna forma, vivir la vida con mucha intensidad. Entonces, digamos que lo que son las moralidades ñoñas de la vida, o sea, perdón, me la sudan. Pues tú pasmando. ¿Comprende? Es así. Soy un cretino. Es que cuando uno vive la vida en el borde, en el peligro, tiene ese sentido. Claro. En todo caso, Manuel, Yolanda está tola por ti. Yo no sé si ten sentido que alguien que irá de esa manera, ¿no? Alguien pero que no. Al final lo que ocurre, es decir. Sí, que al final fuiste vos. Al final acepto lo que. Y decir, abro mi corazón y de momento le permito que entre, porque considero que ahí hay una vida de verdad. Y hay, es decir, igual que un vídeo. Tú no estás ahí, ¿dónde está mi hijo? Yo con mi hijo es por el que me parto el pecho, porque es donde realmente veo que hay verdad. Claro. Yo soy un hombre descreído porque realmente he vivido, lo digo de verdad, he vivido la muerte de una forma muy intensa, muy cercana. Entonces, es que bueno, Manuel, hemos dado su punto, hemos dado su punto. A mí convenceume, a vos convenceume. Sí, sí, vale, sí, damos su punto. Bueno, en todo caso, no solo estás metido en ese sarao, porque tenemos otros, ¿no? Nos queda andar también por lo medio. Sí, de feito. Hemos de estar todos los trapos sucios. Vale. Dicenlle que ten moita sorte con Yolanda, que se chega a ser outra, dache unhas lavazadas. Toma. ¿Sabes o que? Total, ¿no? Y absolutamente justicia. Pero yo solo sé que no es la primera, así me entiende, que yo he toreado mucho, en muchas plazas. Entonces yo tiro, yo pongo el capote, que entran, pum, que me da una cornella, pues me levanto, no pasa nada. Es que a mí es más destrozado, hombre. Claro. Bueno, cuéntanos. Yo vengo destrozado ya, ¿qué me va a destrozar a mí misma? Entonces, a ver, yo, espera, Manuel, ¿por qué estás metido en Maisara? Sí. Que si lo decíamos, íbamos poñeros sobre la mesa, para que ya defendas todo. De un malo, medio malo, a otro, que también, a Miguel, que también tuvo a su aparte, para hacer la vida imposible, en este caso a Carmen, se supone que todos manipulados por Rosa. Sí. Ese segredo dos Muñoz, de por qué Carmen desapareció cuando los nenos eran pequeños, un segredo que no queda ainda muy claro en la serie, y que después de este vídeo íbamos a contar por qué pasó. Fue un hombre que me guió hasta aquí para que te dijese que no vas a volver a mi casa. Este é o certificado de defunción da vosa nai. Puidemos desdicilo da enfermidade. A verdade? Non entendería, sendo tan nenos. Estás aí no teu mundo, ausente, pero sempre te acordan. Disei as cousas como estaban porque Rosa mo pediu. Que alegría terte na casa, Carme. E que esteamos todos xuntos. Fora da miña vida. Iso teno que decidir meu irmán, que está en débeda comigo. Pois non poden perdoarse, non sei a maneira de perdoar 26 anos non recluída nun centro por mentiras de tanta xente. Temos que dar os resultados dunha enquisa, porque queríamos saber a quen lle queren máis vostedes e a quen odian máis. Ten moito que ver con todo isto que estamos contando, non, Xulia? Pois aí vemos xa os resultados finais. A personaxe máis querida foi Lucía, con un 41% dos votos. E a menos querida, Rosa, co 65% dos votos. Saben que os que participaron nesta enquisa van poder optar a un premio e saberánse os gañadores nos vindeiras horas, nos vindeiros días na páxina web da CRTVega. Ali poden consultar quen gañou por ter participado nesta enquisa. E aquí os temos cara a cara, Rosa e Carmen. Tedes algo que dicirvos? Sí, moito. Bueno, eu teño moito que dicir.
Vamos a ver, eu creo que aquí nesta serie hai moita xente complexada. Non, eu creo que Rosa está ten unha obsesión como ten Erea, pero ten unha obsesión co seu irmán. Pois estou de acordo, mira. Sí. Que non é por bondade, que por obsesión. Aí hai unha cousa enfermiza, non? Sí, pero pero él déixase. Claro, sabes, entón, claro, despois, claro, meu fillo tamén saiu así de inestable porque nunca tivo a presenza da súa nai, contáronlle ademais, e que ademais contáronlle non que eu estivera tola, non contáronlle que eu escapara con un actor. Que marcharas con un actor, claro. Causoume un trauma coas actrices, que xa foi o primeiro follón grande que tivemos. Coas actrices e coas mulleres, en xeral. Totalmente. Claro, él necesita a mamá. Non sabe querer. Bueno, e agora xa non lle falo a Carme, falolle a Belén Constela. Ti tes diante a Miguel, que che está dicindo que sí que firmou aquel papel de médico para incapacitarte, pero que non foi por mal, e meteute 26 anos, salir recluída, e que lle dis? Pois mira, é curioso. Non, é curioso, porque con Miguel eu sinto menos, o sentín cando fixen as secuencias, menos odio que o sea, menos resentimento que con eles. Que con Santiago, por exemplo, co teu home, que te vai ver, pero non fixo nada. Sí, pero non fixo nada, pero non loitou por mí. Ai, de Santiago quería contar unha cousa, todo isto, porque, Zaza, que estás aquí, tesme que explicar unha cousinha. Resulta que me enterei eu que Santiago iba a morrer na semana número 11, pero non o matastes. Eso porque foi... Pois porque os guionistas son así. Bueno, te he encantado, non? Hombre, el mejor regalo que me podían haber hecho. Claro, claro, claro. Pero yo quería contestar a mi amada mujer con ese tema, ¿no? Por alusiones, como decimos aquí. A ver, poneros en mi lugar. Mi íntimo amigo me dice que mi mujer tiene una depresión de caballo y que no tiene solución. Poco menos que me viene a decir que es un peligro para mis hijos y que la mejor solución es ingresarla en una residencia. Créelo. Yo me lo creo. Claro. Claro, es un psiquiatra, o sea, está capacitado para eso. Entonces, me dice mi hermana, también muy proteccionista, dice, cuidado, si le decís esto a los niños que son muy pequeños, les vais a traumatizar. Contarles que se ha ido. Pero que se ha ido. Y la medida va creciendo. Santiago es como Manuel, ¿eh? Son igual niños. Y luego niños, ya no puedo volver atrás. Sí, ese sí. Es el bueno, a ver, una cuestión. Una cuestión. Estamos viendo, Carme, Santiago, Manuel, Miguel... Estamos viendo que esto queda moito. Por falar, non só do de atrás, non do de diante, que pode pasar no futuro. Bueno, como hai unha pregunta que durante todo o día se está facendo, dende hai días xa no Twitter, que hoxe nos repetiron incluso aquí de vai continuar o Faro, vai haber segunda parte, vai haber máis capítulos, nos tamén o preguntamos, porque tampouco sabíamos e queremos sabelo, así que falamos coa directora desta casa, da Televisión de Galicia, con Rosa Vilas, que nos dixo isto. Desde o principio o resultado foi francamente bo, colleitou unha audiencia moi fiel ao longo destes últimos meses, sabemos da insistencia a través das redes sociais en que teñamos unha segunda temporada. Pois ben, anunciarvos que o estamos pensando, que o estamos traballando neso. O mellor pode haber unha sorpresa nas próximas semanas, pero dicir tamén que non vos esquezades que toda esta semana sigue habendo máis Faro, xa que imos a facer uns especiais para ir debullando ao longo destes próximos días todas as tramas. Eu creo que teñen a dire no peto, eh? Tedes a dire no peto, non? Que pensades? Mentaxe optimista. Non sei. Queremos que siga o Faro. Queremos que siga o Faro. E senón no Twitter aconsellan a Lucía, aconsella que mandemos a Rosa a dirección a día manipulando. Hoy parece muy heavy mandar a Rosa a dirección, non sei. Bueno, en todo caso, tedes ganas de máis, non? Isto quedou moi aberto, porque dá impresión aquí de que imaginades moito Faro. Eu penso que queda moitísimo por contar. Moitísimo por contar. Manuel, por exemplo, ti. Manuel decíame por teléfono outro día, quédame todo por pasar. Eu dou moito de vida. Miguel é un personaxe que sufriu moito. Estivo aí soterrado, aguantado, contido, 120 capítulos, guardando moitos segredos.
ahora está todo encaixando, pero que dalle moito, claro. Agora que facer. Miguel é unha víctima, de momento foi unha víctima. Veremos que pasa agora. Que sea unha víctima da súa culpabilidade. Amigos e amigas do Faro, todos que nos están vendo, os que estades aquí, moitísimas grazas por vir. Foi de verdade un momento moi bonito, eu creo que tamén para a audiencia, non? De coñecervos falando dos personaxes, dende os actores, non? É bonito, dende logo. E ata aquí chegamos co Faro con esta primeira temporada. Desexamos que haxa segunda, veremos se é posible. O Faro non remata de todo porque, como decía antes Rosa Vilas, durante esta semana imos ter algúns outros capítulos máis. Podemos facer un mini repaso do que di a xente, algo máis que nos pidan? Pois a xente pide que haxa máis Faro. Eu aconsello a todos os seguidores, a todos os espectadores que sigan mandándonos os seus comentarios, que sigan falando da serie. E quen sabe? E quen sabe? Bueno, pois, gracias, Julia, tamén. Gracias a todos por estar aquí. Nos seguimos adiante. Algo moi importante, que non falte nunca un Faro nas nosas vidas. Written in these walls are the stories that I can't explain. Leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. It seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home.